Comparecemos hoxe aquí para presentar o Plan Concellos 22-23. Este ano vai se facer bianual, para reforzar, digamos, a posibilidad de que os concellos aceleren as súas actuacións e sirvan de motor, non, para a recuperación, non, junto co REACPON e todo, vamos, todas as medidas que se foron adoptando. A liña 2 está dotada con 3 millóns de euros, 92, a liña 3 con 9,5 millóns, en este caso, la liña 1, hai que sumarlle a liña 1 do 22 ou 23, por lo tanto, van a poder dispoñer os concellos de 61 millóns de euros para inversións este ano. É un esforzo para esta diputación inmenso, que moi dificilmente ninguna outra diputación, non digamos xa a Xunta ou o Estado, ten fai nin ten feito, non? E fan un esforzo enorme de corrección dos desequilibrios territoriais. Os concellos de 1 a 10.000 habitantes van a recibir máis de 33 millóns de euros, os de 10.000 a 20.000, 23,3 millóns de euros e os de entre 20.000 e 50.000, 17 millóns de euros. Por lo tanto, queda claro, esta administración financia moito máis a os concellos máis pequenos. O Plan Concellos é o instrumento máis potente que amosa a complicidade, que amosa unha forma xusta de gobernar, con repartos equilibrados, que permite garantir dereitos e servicios en todos os concellos, particularmente nos de menos de 20.000 habitantes, aínda que facendo un esforzo extraordinario tamén nos concellos de 20 a 50.000 habitantes.